Gracias, presidenta. Pois ben, queríamos comezar, a verdade, este curso político trasladando o noso malestar pola situación que temos dentro da sanidade pública, que se acaba de debatir aquí en relación ao verán que se pasou, fundamentalmente na atención primaria, pero tamén no resto do sistema público e, evidentemente, a un cadro de persoal que está tremendamente afectado polos recortes que se fixeron nos últimos anos. Trasladaba ao voceiro do Partido Popular que non estábamos falando de recortes. Eu nego a maior. Claro que estamos falando de recortes. Foron 10 anos de recortes, de amortización de prazas, que agora teñen a máxima expresión nas ausencias de persoal. Ahora imos falar de persoal de enfermería, pero anteriormente estábamos falando do global tamén, e hai que decir que, como saben as súas señorías, o problema é unha bola de neve, porque hai pois, varios centos de profesionais que se teñen que xubilar tamén de medicina nos vindeiros anos. E a problemática de ter amortizado prazas durante tantos anos, de recortado plantillas durante tantos anos, e que agora, evidentemente, o problema adquiriu unhas dimensións complexas para a súa resolución. Claro que non é só en Galicia, pero en Galicia se aplicaron os recortes e as taxas de reposición ao dedillo. E levamos dúas legislaturas discutindo. Claro que sí, o Partido Socialista ten que suprimir as taxas de reposición, igual que as tiña que suprimir o Partido Popular durante todos os anos que gobernou. Vostedes non se plantaron diante do Ministerio de Sanidade solicitando a eliminación desas taxas de reposición, e cando discutimos na Comisión de Sanidade e no Pleno da Cámara, vostedes estaban de acordo con esas taxas de reposición. Estiveron ao inicio da crise, pero é que fai un ano vostedes, cando aínda estaba o Partido Popular no goberno, aplaudían coas orellas co mantemento desas tasas de reposición. Así que, polo menos, eu non defendo nin o Partido Socialista nin o Partido Popular. Estamos aquí para trasladar a necesidade sobre a situación do sistema sanitario. Polo menos non sexan cínicos co debate e falemos realmente dos problemas que ten o sistema sanitario e de como podemos resolvelos. En relación aos datos sobre os profesionais, nós reclamamos durante o verán que aquí debería de vir o conselleiro de Sanidade e, sobre todo, o presidente da Xunta de Galicia, que mentiu na Cámara, a pedir disculpas aos profesionais. Non só porque o sabemos os grupos da oposición, os sindicatos e os profesionais. O informe do Consello de Contas, que se trasladou, como todos os anos, a esta Cámara en verán, e nós así o denunciamos públicamente, arroxa uns datos que son a continuidade dos anos previos, que é o incremento da temporalidade dentro do sistema sanitario público. E teño que lembrar aquí que os datos que ofrecía o presidente da Xunta eran mentira e os datos que ofrece o Consello de Contas son concordantes coa realidade. Traslada que en atención hospitalaria houbo un incremento do 40% da temporalidade e dun 28% en atención primaria. Só teñen praza o 62% dos efectivos. Polo tanto, primeiro, deberían pedir disculpas e segundo, e o propoñemos nesta proposición non de lei, solicitamos que se publiquen de maneira desglosada, específica e polas categorías que especifica a lei do Estatuto do persoal estatutario, cales son o número de vinculacións distintas, as temporais, aquelas que teñen praza, as interinidades dentro do sistema sanitario público. Transparencia, porque ata ahora o único que houbo é opacidade. Pero ademais, evidentemente, os datos son relevantes, as disculpas serían necesarias, pero non son suficientes para solventar esta situación. Queremos que se cubran ese 100% das prazas. E é un elemento que, evidentemente, ten que ver, por suposto, co Ministerio, pero ten sobre todo que ver coa Consellería, que en ningún ano orzamentou as prazas necesarias. E esta discusión a tivemos en moitas ocasións xa nesta comisión. Non existe unha vontade por parte da Xunta de Galicia de dotar da necesaria estabilidade ao sistema sanitario público. E imos falar da enfermería, porque temos 10.000 profesionais nas listas de contratación. Pero deberían preguntarse por que é tan elevado o número de profesionais que piden a suspensión. E non só en torno á oferta pública de emprego, aqueles días nos que algúns profesionais tamén nos mobilizamos fai 4 meses para denunciar a precariedade, senón tamén na actualidade. E iso é porque a precariedade é tan alta que hai persoas que para traballar 2 ou 3 días soltos prefiren buscarse a vida de outro xeito. De outro xeito. Estamos falando que hai casi un 40% de eventualidade. Un 40% de eventualidade. Se vostedes sacan á oferta pública as prazas necesarias para dar estabilidade a todo ese persoal que está absolutamente precario, verán vostedes como aparece persoal para presentarse a esa OPE. Verán vostedes como hai persoal suficiente para cubrir esas prazas. Eso é unha realidade. Iso é unha realidade de acumulación da precariedade. E en troques de ofrecer esa oferta pública de emprego, de ofrecer real estabilidade, o que ofreceron foi un contrato precario copia do que xa ofreceron tamén aos médicos e médicas deste país. Un contrato de disponibilidade 24/7. 100% de disponibilidade 24 horas. É como ter un contrato dun ano para ser pool. Esa é a estabilidade que vostedes ofrecen aos profesionais. E que aconteceu durante os meses de verán? Que entre a cantidade de xente que necesitaron para cubrir máis a xente que está en suspensión, non había xente nalgunhas áreas disponible para algunhas contratacións. E o que fixo a xerencia, neste caso de Vigo, foi directamente dirixirse ao INEM a ver si podía algunhas persoas que non estiveran disponibles, repescalas, pois prácticamente de maneira obrigatoria, porque lle ofrecían tamén, por certo, os profesionais, dobrar turno todos os días. É bastante evidente que con este nivel de planificación non se pode funcionar un sistema sanitario público. O persoal non ten por que estar facendo 14 horas de traballo para salvarlle ou para retirarlle as castañas do lume aos malos xestores que temos agora mesmo na Consellería de Sanidade e na Sanidade Pública. Polo tanto, é bastante evidente que é necesario cubrir esas prazas. Pero ademais é bastante evidente que hai que aumentar a ratio respecto á enfermería paciente para igualar a media europea. Esta foi unha demanda que eu creo que nos trasladaron todos os profesionais, a todos os grupos desta Cámara. E parece claro que non só hai un problema coa temporalidade, é que esa reducción de prazas, esa non cobertura, eses recortes, eses problemas durante 10 anos levaron unha situación na que ademais os profesionais traballan de maneira afogada nunha parte relevante dos servizos sanitarios. Miren, eu creo que xa está ben de trasladar cousas que non son reais, hai que asumir que a situación é un problema, que hai que dar estabilidade a estes profesionais e, dende logo, eso ten que quedar patente nas vindeiras contas. Non sabemos que contas nos vai a presentar o Partido Popular. E miren, porque probablemente falemos da relación que ten isto coas entregas á conta solicitadas, e eu vou a trasladar un elemento. Só coas contas dos anos previos, todos os grupos da oposición presentamos enmendas aos orzamentos coas propias contas do goberno, que en ningún caso foron aceptadas e que facilitaban tamén a implantación de plans para mellorar a estabilidade e, dende logo, para incrementar o número de efectivos profesionais tanto en atención primaria como en atención hospitalaria. Enmendas que de plano foron rexeitadas. Eu teño, a verdade é que verdadeira curiosidade, porque como hai eleccións o ano que vén, non sei que orzamentos vai a presentar a Xunta de Galicia e a Consellería de Sanidade. Pero, dende logo, eu creo que a única solución pasa pola estabilidade do emprego e que cando exista estabilidade dentro do Servizo Galego de Saúde haberá profesionais traballando en mellores condicións e, polo tanto, servizos con máis calidade. E ese elemento é posible ofrecelo porque, evidentemente, o número xa co cadro de persoal actual, vostedes poderían dotar de estabilidade eses postos de traballo. Remato xa cun elemento. As ofertas públicas de emprego que se sacaron nos últimos anos son absolutamente rácanas. E tivemos aquí varios debates en torno á OPE de enfermería e ao resto de ofertas públicas de emprego dentro do Servizo Galego de Saúde que poñen en evidencia que a maioría das prazas nin siquera eran de quenda libre e que, polo tanto, a inestabilidade é un elemento que é coñecido por todas e todos e que parece bastante obvio que cada vez se incrementa máis o número de persoal que non é titular de praza. Polo tanto, é hora xa que o Goberno, o Partido Popular, rectifiquen, pidan disculpas, publiquen os datos e estabilicen o emprego. Moitas grazas, señora Solla Fernández. Polo Grupo Mixto, señor Casal Vidal, ten vostede a palabra. Grazas, señora presidenta. Bueno, creo que é difícil desmentir a situación de eventualidade.